Que tal, saudos? Pontevedra segue dando a coñecer o seu modelo de cidade en París. De contado, buscamos todos os detalles dende a capital francesa. Isto é Pontevedra 10. Comezamos. Bueno, pois dentro das actividades programadas durante a súa visita a París, o alcalde de Pontevedra impartiu unha clase maxistral no Instituto de Administración de Empresas dependente da Universidade da Sorbona. Na charla falou ante estudantes do mestrado de Deseño Urbano sobre o modelo implantado en Pontevedra nos últimos anos. Menos coches e máis cidade foi o título elixido para a charla ofrecida por Fernández Lores a alumnos do mestrado de Deseño Urbano da Universidade da Sorbona. Durante hora e media, o alcalde explicou as medidas adoptadas en Pontevedra para devolver o espazo urbano aos cidadáns. Por lo tanto, hay que hacer un proyecto global, que lo dijimos al principio, de toda la ciudad. Todos somos iguales en la ciudad. Recuperamos el espacio público, calmamos el tráfico en toda la ciudad, mejoramos la calidad urbana en toda la ciudad. Tenemos que extender la calidad urbana a todos los sitios, porque si no la gente toda querrá vivir en el sitio de más calidad urbana. Y eso encarece, expulsa y hace diferente la ciudad. Y la clave es hacer una ciudad democrática para todos. Lores lembrou a importancia de coidar o medio ambiente urbano, que é onde pasamos a maior parte do noso tempo. Los humanos vivimos casi el 70% en las ciudades y vivimos el 90% del tiempo en las ciudades. Por lo tanto, tiene muchísima importancia el medio ambiente natural, pero creemos que hay que fijarse más y dedicarle tiempo al medio ambiente urbano, que es en donde realmente viven las personas. Os alumnos amosáronse moi interesados en coñecer os detalles do proxecto. Eran alumnos moi interesados, hubo unha grandísima participación posterior á conferencia, conocendo detalles precisos de cal é a valoración dos cidadáns, como se fai a participación ciudadana para implementar medidas de recuperación do espacio urbano, que se fai cos aparcamentos, cales son os resultados desa recuperación dunha cidade para as persoas, non? O alcalde pontevedrés resaltou a importancia de despertar interese sobre os modelos urbanos nos máis xoves, xa que son os que construirán as cidades do futuro. Ao final, a xuventude é o futuro, non? E son os probablemente futuros gobernantes non das cidades, non? E entón, profundizar en estas cousas é positivo. O 75% de habitantes do mundo vivirán en grandes áreas metropolitanas ou en cidades. E iso preocupa moito, non? Os diseñadores do futuro das cidades, non? Tamén se amosou orgulloso de que Pontevedra se teña convertido en referencia a nivel internacional. Gústanos debatir e gústanos dar a conocer o que fixemos entre todos os pontevedreses, non? Durante moito tempo, porque é un tema que está sendo motivo de interés por parte de moitísima xente en todo o mundo, especialmente xente relacionada co diseño urbano, xente relacionada coa responsabilidade de gobernar un municipio, xente de grandes cidades, de medianas cidades, porque é moi importante o que fixemos en Pontevedra, porque é un proxecto que, aínda que non está rematado, aínda quedan moitas cousas por facer, é un proxecto que ten uns resultados positivos e xa leva máis de unha década de evolución, non? E iso non é normal nas grandes cidades, onde se tomaron, ao mellor, incluso antes que Pontevedra, algunhas decisións de peatonalizacións parciais, pero non ten que ver cun modelo holístico, integral, de todos os aspectos da vida cidadana, non? A clase maxistral formou parte das actividades desenvolvidas por Fernández Lores en París con motivo da súa participación no Fórum Smart City, que se clausurou esta tarde. Tamén dentro da axenda parisiense, Fernández Lores mantivo esta mañá unha reunión na alcaldía co xefe de gabinete cos concelleiros responsables de espazos públicos e de mobilidade que se amosaron moi interesados no modelo aplicado en Pontevedra e na posibilidade de replicalo na capital francesa. Eles teñen tomado a decisión política de mellorar a calidade de vida dos habitantes de París por moitas razóns, entre elas porque o espacio público é un espacio máis agresivo, porque hai contaminación ambiental na cidade, porque teñen que restringir o tráfico de vehículos privados e querían conocer en profundidade pois, como fixemos, as dificultades, como negociamos non coa sociedade o implantar estas medidas, cales son os resultados, se a xente está contenta ou non está contenta, se mellora a actividade económica, se as protestas que pode haber inicialmente se van reducindo ou non.
O alcalde explicou aos responsables parisienses que as cidades deben ser pros cidadáns e que hai que tomar decisións valentes dende o punto de vista político. Insistiu en que todas estas decisións para mellorar o espazo público están democratizando a cidade e están garantindo o acceso dos máis débiles, favorecendo, por exemplo, a autonomía dos nenos. As cidades fanse así máis agradables, dio o alcalde, tamén habitables e seguras. Os membros do goberno local de París quedaron emprazados a visitar Pontevedra para que coñezan de primeira man como se fixo a transformación e cales son os resultados. A delegación francesa, que se agarda que sexa encabezada pola alcaldesa, podería chegar a Boavila nos primeiros meses do vindeiro ano. A Asociación Amizade, que forma parte da Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, organizou nesta xornada unha concentración no Centro Histórico de Pontevedra para reclamar melloras de accesibilidade nos edificios de vivendas. Denuncian que moitas persoas con discapacidade se ven recluídas nas súas casas por non estar adaptados aos accesos e zonas comuns. Máis do 75% dos edificios de vivendas presentan dificultades de acceso para persoas con discapacidade. Ante esta situación, que os mantén moitas veces recluídos nas súas casas, membros da Asociación Amizade concentráronse na Praza de Ourense para reclamar que se cumpra a obriga legal de garantir que todos os bens, produtos e servizos sexan accesibles para todas as persoas con discapacidade. Bueno, estamos hoxe aquí un pouco para denunciar a situación na que se atopan moitas persoas con discapacidade que hoxe en día non son quen de poder sair de maneira autónoma da súa propia casa. É lamentable que a día de hoxe só o 25% un pouco das persoas con discapacidade teñan certas garantías para poder sair e entrar da súa propio domicilio pois con certa autonomía, non? Queremos unha casa, non un cárcere. Foi o berro común en 37 puntos de España. Ca campaña #Arrestópolis demandan que se garanta o dereito a sair e entrar das súas propias casas de maneira autónoma e independente. Pero é certo que nos atopamos con moitas persoas que realmente hoxe en día están condenadas a non poder sair da súa casa, non? Temos exemplos propios aquí en Pontevedra de persoas que non poden sair autónomamente porque as rampas non cumpren coas dimensións e as porcentaxes que deberían para poder garantir ese dereito, ou cousas máis graves nas que a comunidade de veciños pois non acepta, digamos, a inversión de construir un ascensor e por lo tanto se viron obligados a ter que cambiar de vivenda para poder ter pues, esa certa autonomía e poder sair da súa casa, non? Aínda que a Lei de Propiedade Horizontal obriga a realización das obras e actuacións necesarias para garantir a accesibilidade universal, as comunidades de veciños poden decidir non facelo se o custe da derrama por propietario supera as 12 cotas. Pois bueno, unha das nosas reclamacións é un pouco modificar a Lei de Propiedade Horizontal para que realmente as obras de accesibilidade teñan o mesmo cariz que as obras de seguridade e demais que son de obrigado cumprimento para a comunidade de veciños e non vinculadas ao custo das mesmas, porque ao final, senón, mentre estén vinculadas ao custo das mesmas, vamos a estar na mesma situación, non? Entón aí sí que sei que desde Madrid os compañeros de COCENFE están un pouco insistindo neste tema. Menos dun 1% dos edificios do noso país son plenamente accesibles e 6 de cada 10 non permiten o acceso da rúa ao portal. Moitas persoas con discapacidade vense obrigadas a cambiar de vivenda. Vivía en un quinto sin ascensor, no hubo manera de la comunidad se pusiera de acuerdo para colocarlo, sitio hay de sobra y tuvimos que dejar el piso y estar de alquiler. Y aún así se encuentran obstáculos a diario. Donde estamos de alquiler me doy cuenta que la silla de ruedas en el ascensor malamente entra. Escalones en el plato de ducha. Para poder levar a cabo estas obras de accesibilidade, solicitan ás administracións axudas específicas. Houve algún tipo de convocatoria de axudas por parte da administración autonómica na que os conceptos de accesibilidade estaban incluídos, non? Que pasa? Que como todas as axudas pois son escasas, moi condicionadas a diferentes requisitos que na maior parte dos casos pois non se cumpren e ao final pois, bueno, non dan pé esas axudas a que realmente sí se poidan levar a cabo estas obras de accesibilidade que se requieren para poder garantizar estes dereitos, non? No acto leuse un manifesto pola accesibilidade universal en edificios de vivendas e pola modificación da Lei de Propiedade Horizontal.
O Concello de Pontevedra ten en marcha obras por 5 millóns de euros dos fondos FEDER. A reforma da Ponte do Burgo, a máis importante do plan, con 2 millóns de euros de orzamento, ven de ser adxudicada e será a próxima en comezar. Temos en marcha máis de 5 millóns de euros da estrategia EDUSI que se cofinancia con fondo FEDER. A verdade é que é unha satisfacción porque parecía que tuvo moitísimas dificultades a posta en marcha da estrategia e as obras máis destacables pola importancia simbólica que teñen é a do Ponte do Burgo que se vai executar e que lle devolverá a Ponte do Burgo pois, o carácter fundamental e simbólico e fundacional que ten para a cidade e o multiusos pola dificultade de poder executar a obra sen deixar de ter a actividade ás escolas deportivas. A adxudicación definitiva da reforma da Ponte do Burgo foi aprobada onte nunha xunta de goberno local extraordinaria. O proxecto conta cun orzamento de algo máis de 2 millóns de euros e un prazo de execución dun ano. Inclúe a iluminación e obra civil coa peonalización do taboleiro da ponte, reformas nas dúas cabeceiras para darlle continuidade á plataforma única. Dentro do plan xa están en execución a reforma do Gorgullón, a do pabillón multiusos e a do primeiro andar do mercado. A segunda anualidade na que se está a traballar incluirá intervencións como a centralidade de Tomeza, o Parque Forestal da Tomba ou a reforma do edificio de Santa Clara. E máis actualidade, o PP local pedía esta mañá que se inicien con a maior brevidade posible as obras de reforma no barrio de Mollabao. O seu voceiro Rafa Domínguez anunciou que hoxe mesmo presentaron unha moción para levar ao vindeiro pleno esta reclamación. Por eso decimos que hoy vamos a presentar una moción que la vamos a discutir ante el Pleno y que esperamos que todo el Pleno nos apoye para ayudar a este barrio que realmente está abandonado de la mano de Dios. Llevan 20 años sin hacer actuaciones aquí, los vecinos están indignados, compartimos la indignación y desde el Partido Popular nos comprometemos no solo con palabras, sino con hechos. Que se inicien inmediatamente las obras. Esto viene de un problema que el ayuntamiento no tiene un pesón. El pesón, ellos intentaron hacer unas obras, las obras son absolutamente ilegales porque hay un vial que no está recogido en el pesón, por lo tanto tienen que iniciar los trámites, iniciar una modificación puntual del plan SERAL para poder hacer las obras. Rafa Domínguez acusou o Concello de marxinar o barrio de incumprir os acordos plenarios sobre Mollabao. Lembrou que en xaneiro o Pleno acordou por unanimidade a execución do proxecto de reforma integral de Mollabao e insistiu na necesidade de trasladar o modelo urbano ás zonas máis afastadas do centro. O voceiro popular achacou o retraso da construción do vial entre Rosalía de Castro e Avenida de Marín á falta dun plan xeral de ordenación municipal. Tamén se queixou de que o alcalde estea en París e non cos veciños. Bueno, pois dende o Concello insisten en que están a seguir os pasos necesarios para poder realizar as intervencións o antes posible, pero lembran que as tramitacións neste caso son máis complexas por implicar a distintas administracións. O de Mollabao é un pouco máis complicado, porque hai outras administracións implicadas. A Xunta e Costas, no momento en que este e a Deputación Provincial, no momento en que este rematado o proxecto, con todas as autorizacións necesarias podes executar a obra. Eu non sei se o Partido Popular ten por práctica facer as obras sin as autorizacións, incluso sin o procedimento de contratación concluído, non o sei, Está dependendo de autorizacións de outras administracións que obviamente nos preferiríamos ter xa, porque temos o acordo coa Deputación para executar a obra e temos os recursos económicos necesarios para poder executar a obra. Sobre o vial proxectado para o barrio, Carme da Silva explicou que é unha prioridade e indicou que non sería necesaria unha modificación do pexón, xa que Costas podería autorizar a intervención se está incluída nalgún plan de valor urbanístico. Para aproveitar esta posibilidade legal, estáse traballando para que a Deputación de Pontevedra realice o trazado do vial, xa que a institución provincial ten as competencias para que as estradas que trace sexan trasladadas aos planeamentos dos concellos, sen necesidade de modificar o plan de ordenación municipal, que sería un proceso máis lento. Cambiamos totalmente de asunto. Sétima feira trasladarase durante o Nadal ás Galerías Oliva. O mercado alternativo de deseño e arte ocupará 11 locais da céntrica área comercial dende o 21 de decembro ao 5 de xaneiro. Despois volverá á súa ubicación habitual no primeiro andar do mercado de abastos, que nestes momentos está en obras. Volve sétima feira e faino por mor das obras na súa sede tradicional nunha localización alternativa, as Galerías Oliva. Os postos, que ocuparán 11 locais cedidos polos seus propietarios, estarán abertos en horario comercial. Tamén se programarán actividades de dinamización a cargo dos expositores.
Neste alugueiro sí que lle pedimos aos artesanos, diseñadores e os artistas que ocupen que lle deixen algo a cambio ás galerías de Oliva e a cidade, e que desenvolvan actividades paralelas durante toda a súa estancia. Obradoiros, exhibicións, o que eles consideren para que sexa un motivo de chamada de atención. Ademais, celebraránse 5 citas sétima feira no seu formato tradicional, é dicir, con actividades infantís e actuacións musicais. A primeira terá lugar o día da inauguración do evento, o 21 de decembro, cun concerto ás 8 da tarde. As seguintes serán o 24, 27 e 29 de decembro e o 4 de xaneiro. Nos detectamos en redes e polas preguntas que nos fan á páxina web que sétima feira foi un éxito, que tiña un público fiel que nos acompañaba todos os segundos sábados de cada mes, e agardamos que este público que nos preguntaba cando volvíamos e como volvíamos, que se adapte a esta nova ubicación. Estou segura de que así vai a ser. O obxectivo xenérico da sétima feira de dar visibilidade ao potencial creativo de Pontevedra e promover o comercio local. Engádese nesta ocasión o interese por revitalizar este céntrico e emblemático espazo comercial da cidade, moi castigado pola crise. A Galerías da Oliva é un bo exemplo, non, do efecto nocivo que tiveron as últimas crises económicas no peche dos locais das galerías, que eran uns locais emblemáticos que todo o mundo coñecía, e por eso decidimos trasladarnos aí para intentar, na medida que poidamos, dinamizar. Os interesados en participar na sétima feira deberán remitir as súas propostas ao enderezo electrónico sétimafeira@pontevedra.gal. Con novo ano e xa co primeiro andar do mercado de abastos reformado, sétima feira regresará á súa sede habitual. A Policía Local de Poio organiza un curso de formación sobre detección de drogas na condución. Está dirixido aos axentes municipais co obxectivo de que se actualicen en materia administrativa e penal. O curso organízase en colaboración coa Academia Galega de Seguridade Pública a través dun convenio asinado entre ambas administracións. A presidenta da Deputación de Pontevedra mantivo unha completa axenda en Barcelona na procura de pechar novas liñas de actuación para a potenciación da provincia. Unha reunión co Fórum Gastronómico, un encontro coa alcaldesa del Hospitalet de Llobregat e un workshop de traballo entre as empresas catalás e pontevedresas e coa presentación do destino Rías Baixas foron as súas actividades. A Asociación Canteiros de Poio advirte de que a falta de alumnado podería rematar co futuro do Centro Educativo o Único de Cantería de Galicia. Na actualidade conta con 11 alumnos nos 5 cursos fronte á media de entre 80 e 100 que tiña hai anos. A falta de homologación dos títulos é a principal causa desta progresiva perda de alumnos. Marchamos, segue a actualidade, xa saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Nos volvemos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade. Pasen boa noite.